Normal, é normal, a verdade é que, bueno, nos preparamos os xogos da mellor maneira. Poñemos o foco en todo aquilo que pensamos pode ser importante para acadar os tres puntos. E a realidade, nos últimos tres, que pois cualquier acontecemento, non, negativo que ten que ver pois con errar un pase, un masón, un golo. De feito, xe tuvimos ocasiones claras, non, para facer máis, pois pesa. E por outro lado tamén a realidade, non a sensación, a realidade de que emocionalmente pois non estamos equilibrados e lles permitimos, neste caso os rivais, castigarnos, non, en boas accións que fan ou simplemente en momentos onde a priori parece que non vai acontecer nada e finalmente sí que corre. Eu sempre me sinto con capacidade de enerxía, se non fora así, pois sería o primeiro en dar un paso ao lado, non? Eu teño clarísimo pois que o resultado pois depende de moitísimas variables, pero tamén o simples é que precisamente pois é cando non saen as cousas positivas, pois un sempre pensa en moitísimos factores que o impiden, non? E iso pois é o que nos compete precisamente no día a día, non? Ter a equipa preparada emocionalmente, tácticamente, físicamente, técnicamente, ter un plan claro de xogo, pero si é certo que o que está pois traducindo cada resultado destos últimos tres non ten relación pois coas sensacións, coas semanas, co traballo que se fai e sobre todo co grao de preparación dos mesmos, non, polo que sexa, pero eso é real, polo menos ata o día de hoxe. Si e non, si pois porque un cando non ten xogos e a priori ten tempo para resetear e pensar pois por onde ten que ir, mais non pois porque teño a sensación de que esta equipa ten moito, pero que moitísimo que amosar e que non o fai, non, por esa ansiedade, por esa tensión, polo que sinte precisamente cando algo non corre ben, entón non é simples, non? Probablemente isto sempre pois se solventase gañando un xogo, con independencia de que merezas máis ou menos o resultado, non? E hoxe, pois, o igual que o outro día en Lisboa, o primeiro día aquí contra o Penafiel, a sensación antes de iniciar era a mesma, non? Que o partido está, o xogo está ben preparado, que todos os xogadores están pronto, non? Acreditan no plan, pois porque eu son consciente e iso o sinto día tras día despois de cada treino, pero, repito, o día dos xogos hai 20.000 circunstancias que non nos permiten ser esa equipa redonda que queremos ser.